Guntín acolle hoxe a súa quinta festa da xuventude, unha data especial para a mocidade que terá como principal obxectivo xuntarse para pasalo o mellor posible. Alcalde, é a festa da xuventude e non podían ser menos os máis cativos. Sí, pois a verdade é a festa da xuventude, pero tamén pensamos un pouco nos máis cativos, que para nós é o máis importante. Os nenos son o futuro e pois esta festa pois tamén é para eles, aínda que moitos deles seguirán estando á noite. Para os cativos é unha data especial, pasan o pipa. Home, están esperando este momento. É o momento que máis lles gusta sempre, bueno, é o que están esperando, a festa da espuma. Que tal o estás pasando aquí cheo de espuma? Estou pasando super ben. E pola noite tocará a verbena, vanse enrollar os papás e as mamás ou non? Sí. Sí, vos tedes ganas de bailar co panorama, non? Sí. É moita gana de verbena hoxe a noite, non? Sí, a verdade é moita gana de ver pois a verbena e sobre todo a Orquesta Panorama, que vemos como ten unha gran atracción e encherá o pobo de xente de Lediz. Chegou a noite en Guntín e chegou o momento da mocidade. Vamos a entrar dentro da mismísima Panorama para ver o que nos contan esta xuventude. Que o que máis vos gusta, que máis queredes ver da Panorama? O espectáculo é o mellor de todos. Su música, los bailarines. La puesta en escena, diría yo. O espectáculo todo que fan. Exactamente, o espectáculo que fan, que é digno de ver. Pois ahora logo igual. Semella que vides todos en familia e ganas de disfrutar desta festa xuntos. Por supuesto, siempre en familia disfrutando de esta orquesta. Así que esta é a primeira vez que estás aquí nesta festa. Sí, E que vas facer toda a noite? Vas bailar moito? sí. Pois xa vedes que hoxe en Guntín respira ese ambiente de troula, ambiente de verbena, algo que galegos e galegas levamos ben dentro de nós. Como ocasión parece que o merece, e isto da xuventude lévase por dentro, eu quedo aquí a botar un baileciño.